اليد التي لم تسلم عليكم ولم أدفع بها كائنات تمشي أمامي لأمر، وكأن شيئا حقيقيا حرجا كنت أقصده فقدته حالا. اليد التي لم تصحح الأخطاء اللغوية لأناس لم يزل يهمهم النحو والبروليتاريا، وعند إشعال النار لا تصلح إلا لتثبيت علبة كبريت في وضع استسلام، أتركها مفتوحة على الوسادة لشخص يمكن أن يضع عيونه عليها إذا لم تؤخره المواصلات العامة. اليد المترفة كأنها ليست يدي، المعطلة لسبب لا تفهم، تبدو يدي أكثر. A man que non estreitou a túa, e coa que non impulsei outros seres a camiñar diante de min para que me abrisen o paso, como se algo real, algo decisivo ao que eu aspirase, naquela altura o perdese. Esa man que non corrixiu os erros gramaticais da xente a que lle segue importando a sintaxe e o proletariado, e cando acende o lume só serve para manter a caixa de mistos nunha posición de sumisión. Man que deixo aberta sobre a almofada para que alguén poda pousar os seus ollos nela se o transporte público non lle fai chegar tarde. Esta man refinada, como se non fose a miña, inútil por unha razón que non comprende, parece pertencerle ainda máis. جيد أن أعيد تأمل صور الطفولة، فقد أزيح فكرتي المستقرة عن أنني كنت مشروعا جميلا لشخص آخر أفسدته رهاناتي الناجحة. É agradable volver contemplar as fotos da miña infancia, poder afastar a idea constante de que eu era o bonito proxecto de me converter noutra persoa, pero que foi desbaratado polas miñas acertadas decisións. إذا رأيته من مكاني قد تحب ارتعاش أصابعه الخفيف عندما يوشك أن يمسك شيئا ما. Se o vises dende aquí, apreciarías o delicado tremor das súas mans cando está a piques de coller algo. النعيم. لديكم راتب شهري لأن الدولة موجودة، وما دامت الشمس تحدث ضغطة على عيونكم المكتئبة فلديكم مبرر لوصف قذارة الطبيعة، وبهذا تدخلون اللحظة التاريخية من جوربها. انتبهوا للنعيم. القمامة مثلا توفر للخنازير طعامها اليومي، ثم إن كل شيء تحسن في الفترة الرئاسية الأخيرة لدرجة أن مقابر أطراف المدينة بها 5 مكاتب للتليفون الدولي. أنا شخصيا لا أحتاج صوت أحد. A serenidade. Gozades dun salario mensual grazas a que existe o Estado. E en tanto o sol siga alterando os vosos ollos melancólicos, disponedes dunha excusa para describir a sucidade da natureza. E será así, a través dos seus calcetins, como vos entraredes no momento histórico. Atendede a serenidade. O lixo, por exemplo, fornece os porcos a súa comida diaria. Ademais, todo mellorou o último mandato presidencial, ata o punto de que os cemiterios da periferia gozan xa de 5 locutorios para chamadas internacionais. Eu, persoalmente, non preciso voz de ninguén. Atendede a serenidade e non vos preocupedes polo futuro, pois non posuides liberdade dabondo para morrer.
Lerei directamente na traducción ao galego: isto non son laranxas, meu amor. Sento fronte ao espello, nun acto forzado, para afastar o aroma que os labios deixaron no meu pescozo. Ainda que non é necesario medir a tristura, non se me escapa que calculo as miñas vaguas polo volume de panos de papel guindados ao lixo. Advirto que os meus ollos son máis fermosos do que supoñía, e penso que o entendemento é máis belo que a tolerancia, e que eu estaba contigo de viaxe nun lugar sagrado. Tiña o aspecto dunha princesa francesa do século XVI, cando me levaches contigo lonxe do convento. Empurrabasme subir por unha escaleira empinada, pendurada no baleiro, e como era imposible con todos eses volantes, desprendinme das enaugas e subín. Corpiños, lazos anoados, transformábanse ao desatalos en volvoretas mortas, e seguín subindo. No máis alto da escaleira, espiga baixo do orballo, non te atopaba e espertei noutro leito. Para crer que sempre hai algo máis importante ca o decoro, contemplo a miña pel onde non hai marca ninguna. Únicamente observo que comezo a adelgazar pouco a pouco, como se fose preparándome para botar a voar. As vigas de formigón non lles faltaba delicadeza, e as columnas das casas vellas eran a nostalgia en si mesmas. El engadimo entón que o seu traballo consistía en determinar o punto débil para despois distribuir o peso aos puntos máis ou menos fortes, que os soportes e os apoios eran só obra do amor, e que máis tarde se fixan con tenrura para contrarrestar a inclinación que levan. Aseguroume tamén que a restauración era pura cuestión de sexo. Ao meu compañeiro do colexio, agora arquitecto do Servizo de Arqueoloxía, por un minuto deixouno perplexo que non seguise tendo as mans dunha colexiada. Mentres marchaba noutra dirección, comentoume que non puido especializarse na análise das ruínas por min. أحيانا تتلبسني الحكمة. الضوء مهووس بنفسه في السقف والأركان فوق المائدة واللذة أوصلتهم إلى شفا النعاس. بالطبع ليس هذا صوتي. شخص ما يغني خلف الستارة السوداء التي أستند عليها. إذا نظرت لأسفل سأرى فلول الجدار تهرب من الأرض وتتسلق رأيي. لن أنتبه لصورتي حتى لا ينتبهوا. الرجال يتكلمون في مستقبل الدولة والزوجات يساعدن صاحبة البيت. Avisaron de que o avión se avariara sobre a pista. Mala sorte. Xogar as agachadas co sono, as agullas do reloxo, os posibles ladróns de identidade. O vello diante de min abrázase o seu bastón agradecendo que cruzará o mar e a libertinaxe acaricia os meus sombreiros cada vez que adormezo. Un asento nun aeroporto nunha capital é unha formiga dende o ceo. Parecemos un neno sentado á beira do mar. Non era a metade da distancia e, por fin, a avaría está solucionada e despegamos. Alegáronse se cara de que o peixe mordera o anzol. Fame. Por que semento trigo nunha terra que non me pertence? Unha muller tende a camisa do seu home nunha terraza. Cree que o avión é un paxaro atrás das nubes e cáenselle dúas pinzas ao chan. A fame de novo. Como se desinteresa un de si mesmo. Un aseo sobre o ceo do Cairo, e o Cairo dende a ventaíña é unha caixa de mistos baixo as súas propias pinzas. Fronte a min o espello do abandono dos pasaxeiros, as secuelas da viaxe reflectidas nel, o col, o lavar os dentes co cepillo,
a valentía, o abrochar os cintos, o descenso cara ao chegamos ao noso destino, o seno do control policial, o Estado, a equipaxe, ti esperando e eu iniciando a miña chegada máis importante, unha decepción cara ao que non desexo. Xa para rematar, o último poema, celebración. احتفال. وقع خيط القصة في الأرض فنزلت على ركبتي أبحث عنه. كان هناك ذلك الاحتفال الوطني ولم أرى إلى الأحذية المستوردة والقيادات. على مقعد في قطار قالت لي أفغانية لم ترى أفغانستان: الانتصار ممكن. تمنيت يومها لو سألتها: هل هذه نبوءة؟ بدت تهتهتي بالفارسية كأنها خارجة من كتاب المبتدئين، وهي كأنها تلتقطها من خزانة مات صاحبها في حريق. لنفرض أن الشعب وصل عن بكرة أبيه إلى الميدان، أن الشعب ليس كلمة قبيحة، كما أن لا أحد يعرف ما معنى بكرة أبيه. إذن كيف حضرت كل هذه الكلاب البوليسية إلى هنا؟ ومن غطى وجوهها بأقنعة ملونة. الأهم من ذلك، أين سقط الخيط الذي يفصل بين الأعلام والملابس الداخلية، بين الأناشيد والنشيد، بين الله وكائناته التي تمشي على الأرض لتدفع الضرائب. Celebración. O fío da historia caeu ao chan, así que me agachei para buscalo. Era unha desas festividades patrióticas e todo o que vía eran zapatos de importación e botas militares. Unha vez, sentada no tren, unha afgana que nunca estivera en Afganistán díxome: a victoria é posible. É iso unha profecía? Quixenlle preguntar, pero o meu persa limitábase ao que aprendín nos libros de texto da escola e ela miraba para min mentres me escoitaba, como se estivese rebuscando nun armario cuxo dono morrera nun incendio. Supoñamos que o pobo chega en masa á praza. Supoñamos que pobo non é unha palabra obscena e que coñecemos o significado da expresión en masa. Pero daquela, como apareceron todos estes cans policía aquí? E quen os cubriu coas máscaras de cores do partido? E o máis importante aínda, onde está o fío que separa as bandeiras dos panos menores, os himnos dos anatemas, a Deus das súas criaturas que pagan impostos para deambular pola terra? Celebración. Como se nunca tivese pronunciado esa palabra, como se saíse dun dicionario grego no que os espartanos vitoriosos retornan aos seus fogares con sangre persa ainda fresca nas súas lanzas e escudos. Pode que non existira ese tren, nin a profecía, nin a afgana sentada ao meu carón durante 2 horas. En ocasións, para matar o tempo, Deus fai que a nosa memoria descarrile. O que podo dicir é que, dende aquí abaixo, entre os zapatos e as botas militares, nunca sabrei con certeza quen triunfou sobre quen. Grazas tamén sempre á Consellería de Cultura por facer todo isto posible, a Begoña Llamosas, a Óscar, a Begoña pola coordinación dos libros, a Manolo por moito máis que a asistencia técnica, a Clara Porta pola entrega de cariño no registro videográfico e a Galicia móvese polo seu entusiasmo e sobre todo grazas a todos e a todas vos.